De cara ao 25 de novembro, o Día contra a Violencia de Xénero, dende o Concello de Pontevedra presentaron esta mañá un programa de actividades culturais que terán lugar dende o 11 ao 22 de novembro, onde as mulleres serán as protagonistas. Ao longo de todos estes días, desde o 14 até o 22, que sería un pouco a última actividade que se faga, pois vai ter lugar unha serie de accións e de actividades culturais que van a ter que ver todas ao redor da igualdade, da promoción da igualdade, da loita contra a violencia e contra esta lacra que nos está a afogar a todos e a todas, non? Ademais, neste ano, en colaboración coa Deputación de Pontevedra, tamén lanzan un concurso baixo o título A Muller e o Patrimonio Cultural, un evento mediante o cal se poderá utilizar a técnica libre e a proposta terá que estar relacionada co tema da xuntanza. E para iso, pois, vamos facer un pequeniño concurso de a muller artista, pois a súa relación co patrimonio cultural de Pontevedra, e eu creo que en ese aspecto pois xa vos falará un pouquiño máis do que son as características do concurso, pero creo que se trata pois dunha iniciativa loable e que entendemos que é moi encaixable dentro desta fermosa e moi atinada programación que fai o Concello de Pontevedra. O día 22 de novembro terá lugar no Teatro Principal a presentación de Invisíveis, un libro que recolle as testemunhas de 7 mulleres que sufriron maltratos. Dende a empresa que organiza todas estas actividades, din que o fin das mesmas é o de empoderar o papel da muller na sociedade actual. E un pouquiño mistura o que nos gusta, o que Martina sempre quere facer, que é empoderar e achegar a arte e a cultura á cidadanía. Ademais, ten un nexo en común este programa que é a igualdade de xénero e a concienciación social. A Concelleira de Igualdade dixo esta mañá que o CIM atende anualmente alrededor de 700 mulleres ao ano, todas por violencia machista en distinta intensidade e grau.